que significa ademais asumir, digamos, polo seu valor simbólico tamén esta iniciativa. A nosa proposta se circunscribe o Instituto Lucus Augusti precisamente por ese valor simbólico, un instituto, o único instituto histórico da provincia de Lugo, un dos únicos cinco de Galicia, e creemos que ten esa capacidade de simbolizar o que ten que ver co cumplimento da Lei de Memoria Histórica nun ámbito, ademais, especialmente simbólico como é o educativo, non? Dendo o noso punto de vista e, sobre todo, para esta comisión. Con referencia á alusión a incluir o señor Agustín Fernández, non sei se o regulamento contempla a posibilidade de facer enmendas de adición a parte expositiva, non habería ningún tipo de problema en asumir en base á súa relevancia, ademais, desta persoa nesta comisión. E só engadir algunha cuestión, porque ademais non quero engadir ningún argumento que desvíe, digamos, o debate do realmente importante, como é celebrar que se aprobe esta iniciativa. E por eso me vou a referir sobre todo ás enmendas, non? En primeiro lugar, asumo a enmenda do Partido Popular porque recolle prácticamente literalmente a nosa proposta, exclúe a retirada da capela católica presente no centro, e nos entendemos e asumimos que se pode diferenciar o debate da defensa da Lei de Memoria Histórica co debate da defensa da educación laica. Nos insistiremos nesta comisión de que se retiren os símbolos vinculados a calquera religión dos centros públicos, e polo tanto asumimos precisamente en interesa que saia adiante o cumplimento da Lei de Memoria Histórica nun centro de ensino non referente aos símbolos franquistas e fascistas, polo tanto, asumimos a enmenda con esa vontade firme, pois, de diálogo e de cumplimento desa lei. En segundo lugar, con respecto ás enmendas do Bloque Nacionalista Galego, asumimos o segundo punto, no que se nos propón elaborar un catálogo desos símbolos franquistas para que se sean retirados, evidentemente, dos centros de ensino. O que sucede é que, en diálogo co grupo mayoritario, se nos informa de que a súa, digamos, aposta é que, e compromiso, é que esos símbolos se sean retirados a petición de calquera centro educativo onde se teña constancia que existe. Polo tanto, non vamos a condicionar o apoio da iniciativa a elaboración dese catálogo se esa non é a vontade do goberno, respetando evidentemente que se traiga a esta iniciativa esa proposta de elaboración dun catálogo, unha iniciativa que nos evidentemente apoiaremos. Polo tanto, a falta de clarificar ese punto, queda claro que asumimos, polo tanto, a proposta, a enmenda número presentada polo Partido Popular, e a segunda, si é asumible, si non o é, por parte do grupo mayoritario, nos quedaremos con esa primeira enmenda. Creo que hoxe é un día moi importante, un día histórico para esta comisión. Parafraseando a Benedetti, temos contribuído a evitar que a memoria continúe chea de olvido. Creo que isto é moi importante, moi importante ademais porque para que un pobo poda vivir e desenvolverse en paz e en democracia é unha condición indispensable que os dereitos humanos conculcados sexan dignificados sobre a base dos principios da verdade, da justicia, da reparación e da non repetición. Creo que hoxe temos dado un paso importante para elo, e polo tanto simplemente agradecer e reiterar ese agradecemento a todos os grupos. Máis nada, moitas gracias. Gracias.